Muy buenas tardes a todos. Agradezo la invitación para estar aquí, para reflexionar sobre un tema que me preocupa especialmente y para reflexionar sobre todo nun marco que, digamos, fai referencia a profesionales da ordenación e da construcción do territorio, ¿no? Pero que o mismo feito de estar eu aquí significa que eles son conscientes cada vez máis de que estamos ante un problema que exixe visións plurales, multidisciplinarias. Probablemente ese foi un dos defeutos que tuvemos hasta ahora nos intentos de encauzar o problema. E, por tanto, pues, intentarei dar a visión desde a perspectiva de un politólogo tratando de convencerlos a vostedes de que algo temos que ver neste asunto tamén. Agradezo especialmente a vostedes que estén aquí para escoitarme e non me parecerá mal sobre dentro dunha hora aproximadamente os que teñan que ir a animar o Celta, que está hoxe ante unha encrucillada importante, se van levantando. Os demás temos terminado, pois ímonos tamén, e senón quedamos os que quedemos, pero que non vai a ser que perda porque alguén non poida chegar a tempo. Halle facer falta a todo. É incertidumbre contra incertidumbre, ou xa é un partido impresionante, porque é un que falla cando menos espera contra outro que falla cando menos espera. Eso é un partido de enorme interés. Nun libro que escribín hai uns anos, que se chamaba A Terra que Ere Pobo, pedíndolle prestado o título a Celso Emilio Ferreiro, empezaba a reflexión sobre a ordenación do territorio dicindo que se a cara é o espello da alma, o territorio é o espello do país. Tal e como nos chegamos a un territorio e o vemos, non tanto desde a altura, senón cando nos empezamos a meter polo territorio, aí, se alguén fora reflexivo e fora tomando apuntes e destacando coincidencias, casi unha persona viaxando por un territorio poderíase facer unha idea casi exacta de que no goberna, que ideoloxía ten, que conflictos políticos tuvo ao largo do tempo. O territorio reflexa todo eso como se fora deixando, como van deixando as enfermedades, as marcas na cara. Eso é o que ten de importancia o territorio, que precisamente destaca problemas que non son estrictamente territoriales e que por ese lado se pode chegar, aí hai interrelacións, non só a diagnosticar, senón tamén a plantexar terapéuticas que creo que son enormemente importantes para o país. E facéndolle tamén lembranza o santo que celebramos hoxe, Santo Tomás de Aquino, patrón das universidades, un dos grandes principios da cultura occidental que temos neste momento, ele tamén facía unha reflexión enormemente interesante. A beleza non solamente é importante porque produce placer, produce serenidade. Pulcrum est quod vis un placet, decía él, é fermoso o que visto dá placer, non? Pero él decía, dá o placer, non, dá o placer porque a beleza é un vehículo de conocimiento. E, por tanto, cando nos vemos unha cousa que nos agrada, en parte é porque detrás das súas formas descubrimos as súas lóxicas, descubrimos as súas entidades. E precisamente ese descubrimiento dános seguridade e dános a sensación de verdade. Estamos seguros no contexto no que nos encontramos. E iso tamén viría a decir o mismo de que o terreo é o espello do país, porque a sensación ás veces de caos que nos transmite, justamente o que implica en términos negativos, é que non sabemos por que as cousas se fan así, non sabemos a onde vai este modelo, non sabemos por onde ten continuidade, non sabemos por que non se tomou aquela outra decisión alternativa. E iso é a causa do inacabado. Está todo a medio facer, e, por tanto, pois, non nos permite entrar hasta o fondo da propia realidade que vivimos. Estamos dando, por suposto, neste mesmo comezo, estamos dando, por suposto, en Galicia todos os días, en prácticamente a opinión pública toda, de que non temos un modelo de ordenación territorial satisfactorio.
Describiríamos de maneira distinta casi todos, cada un a súa maneira, como sería satisfactorio ou por que non é insatisfactorio. Diríamoslo de formas moi distintas. Probablemente unha das características teñen as políticas territoriales en Galicia é que non teñen acordos básicos. Casi todos sabemos o que non queremos, pero ninguén é capaz de poñerse de acordo no que queremos. Esa sensación, vista desde a perspectiva política, o que parece é o que é, temos unha ordenación do territorio que non está dando resultados apetecibles, non está conservando o que tiñamos, non nos está levando de forma segura hacia ningún sitio onde teñamos a perfecta consciencia de que nos imos a ir, de que nos imos a sentir mellor e de que imos a resolver unha parte importante dos nosos problemas. En algúns temas de diagnóstico sí estamos empezando a estar de acordo. Temos unha dispersión caótica, non é unha dispersión ordenada, senón unha dispersión caótica que ocupa un enorme consumo, unha enorme cantidad de territorio, encarece enormemente os servicios, fai imposibles modelos de vida urbana que implican transportes, implican redes de comunicación para internet, implican redes de gas e de enerxía, implican asistencias sociales, e todo eso aumenta os costes de unha maneira astronómica e perde calidade ou perde satisfacción de unha maneira inversamente proporcional, simplemente porque a población non está ordenada. Temos a sensación de que non sabemos como utilizar no estricto sentido da ordenación do territorio os espacios. Non sabemos moi ben o que hai que proteger, onde temos que asentar as industrias, ou polo non sabemos, non sabemos suficientemente para avanzar nese terreo. Hasta onde temos que urbanizar no exterior, perdón, na costa ou no interior, que modelo de construcción temos que facer, se alta, baixa, unifamiliar, estamos coa sensación de que ningún problema está resolto. Tamén temos a sensación de que estamos sufrindo un crecente desequilibrio no territorio. Acumúlase a población e as necesidades de solo industrial, de infraestructuras, etc., nunha franxa moi pequena na costa, e convírtese en un desierto tamén ao mesmo tempo con altísima ocupación de espacio por parte dos poucos que quedan en toda a zona interior, e ninguén parece capaz de frenar esas dinámicas. E con todo isto, pois dá a sensación de que facemos enormes inversións, enormes esforzos, e, sin embargo, non melloramos, senón que empeoramos todo o que ten que ver coa ordenación do territorio e as súas consecuencias. Esa é a impresión na que nos movemos. É tan certo isto así? Bueno, en primeiro lugar, habría que matizar unha cuestión. Non estamos facendo nada moi distinto do que antes se facía. Estamos facendo algo que empezanos a alarmar porque a súa concentración e a capacidade de actuación sobre o territorio, de presión sobre o territorio que ten o home hoxe é moito maior e, por tanto, empezamos a temer porque empezamos a dar conta, por decirlo de outra maneira, de que o territorio é un ben limitado e que, por tanto, seu mal uso pode nos levar a agotar un recurso que consideramos extraordinario. É porque por primeira vez estamos tendo en Galicia a experiencia, antes as cidades eran moi pequenas, o campo era como era, estaba moi orientado a modelos de autoconsumo, ninguén esperaba del nin grandes rendimentos, nin servicios, nin nada que se parecera, e por primeira vez estamos tendo a sensación de que os nosos plantexamentos sobre un futuro de benestar, chamándolle benestar tamén a unha sociedade modernizada, é dicir, un benestar nunha sociedade modernizada, non é posible se seguimos as cousas como están. E finalmente estamos tendo outra sensación que tamén é enormemente negativa. E é que casi todos os esforzos que facemos, tanto desde o punto de vista da teorización, como desde o punto de vista da normativa, como desde o punto de vista da inversión, que son extraordinariamente importantes nos últimos anos,
dan un resultado ou nulo ou moi pequeno, e que, por tanto, dá a idea de que estamos ante un impeitizo imposible de parar, e que el vai camiñando polo seu lado sin facer ningún, vai camiñando cara a un mal destino, sin facer ningunha fe do que intentamos facer desde as institucións ou desde os ciudadanos para frenar esta situación. E, por tanto, polo menos avanzamos nunha cousa. Empezamos a ter conciencia de que temos un problema, empezamos a ter un diagnóstico bastante aproximado de cales son as causas dese problema, aínda que non o teñamos suficientemente dos seus destinos, non? Dos seus objetivos que temos que cumplir para que as cousas se xase. E entonces, á hora de explicarnos os porqués de todo isto, solemos acudir, e eu en isto é onde quero transmitir o meu mensaxe, que irei no compoñendo, se sei, ao largo da conversa, solemos transmitir a sensación de que hai un modelo paradigmático de ordenación do territorio que nós mesmos nos construímos en función do noso conocimento, moitas veces do noso cariño entolecido polo país, é como que a maior parte da xente non é capaz de entendelo, e ademais de non ser capaz de entendelo, na pouca medida en que entende, non é capaz de sacrificarse en nada en función dos objetivos individuales para conseguir algo que debería de ser un ben colectivo. Como así, o hino se estuverá aquí, non nos entenden, non. Todos temos unha fórmula según a cual Galicia sería idílica, pero ninguén nos quere oír, ninguén se quere adherir. E, por tanto, todo o modelo de ordenación do territorio dá a sensación de que é media a mitad do país tirando contra a outra mitad do país. Claro, os dous coinciden no mismo. O alcalde de Barreiros, e máis o alcalde, e máis o presidente da Xunta, en términos de discurso de valores, din exactamente o mismo. Hai que facer un urbanismo sustentable, hai que aproveitar o territorio sin maltar a galiña dos ovos de ouro, hai que ter que a construción non pode facer desaparecer a paisaxe, nin os usos tradicionais, todo lo din o mismo. Pero despois, a hora de plasmar esa filosofía, son dúas estrategias absolutamente contradictorias e que se anulan mutuamente, entre outras cosas, porque ninguna das dúas, pola propia definición, tenga racionalidade suficiente como para vencer a outra, anulala e sustituíla. E, por tanto, estamos nesa cuestión. Eu, agora, quero me preguntar de onde ven esta situación, por que os galegos somos así, por que o facemos desta maneira, e aí entra o politólogo. Eu establezo unha enorme relación entre a cultura política e o territorio, e especialmente entre a cultura política e a forma en que a población se asenta sobre o territorio. A palabra máis pronunciada no lenguaxe occidental nos días de hoxe é política. Bueno, aparte das conxuncións e dos pronombres e tal, a palabra máis pronunciada é política. A palabra política é unha palabra moi bella, porque xa aproximadamente polo ano 550 a.C. xa se usaba, e xa se usaba coa mesma grafía, coa mesma sonoridade que ten agora, e tamén co mesmo significado. E que é a política? Por nunha definición moi elemental, a política é o que se fai na polis, ou é o resultado dos ciudadanos actuando no marco da polis. Eu con isto saco aos alumnos o primeiro axioma. Política ven de polis, e onde non hai polis non pode haber política. E que é a polis? A polis é a agrupación de ciudadanos con consciencia de que son interdependentes á hora de fornecerse de todo aquilo que necesitan para unha vida digna. De tal maneira que os gregos empezaron a distinguir entre a población acumulada, que por moita que sea non conforma unha polis, porque a polis non a dá a cantidad, nin siquera a dá a morfoloxía.
O feito de que estén todos preto un dos outros, as casas acumuladas unhas encima das outras, eso non dá a polis. O que dá a polis é a conciencia de interdependencia que temos e, por tanto, se o expresamos de outra maneira, a capacidade que temos para construir un interés común sobre o interés individual. Eso é a polis. E por onde nace a polis e a política? Da experiencia. Da experiencia que produce a concentración. A concentración ten que ser ordenada para ser para dar benestar. E ese proceso de darlle orden, norma, interdependencia, espacio común, esforzo común, imposto, xestión, compromiso na participación ciudadana nas decisións e compromiso tamén na participación das institucións públicas, a eso chamámoslle polis. En términos generales, se nos collemos, por exemplo, a población de Andalucía ou a población de Castela, podemos decir que na súa inmensa maioría vive en polis ou en proxectos de polis. E, por tanto, saben perfectamente que se un día meten o pé na lama cando salen da casa, porque lle choveu moito nese inverno, o que teñen que pedir é un alumbrado público. E o concepto de alumbrado público é un concepto político, é unha construción colectiva que dá beneficios individuales, ou apreciables colectiva e individualmente. Se un, en vez de vivir nunha vila, vive espallado polo monte e tamén sale e tamén mete o pé na lama, pide unha farola na porta da súa casa. A farola non é o alumbrado, é a resposta individualizada. Por tanto, resolve o problema o que ten a farola, pero non resolve ningún problema en términos colectivos. E esa é a simple diferencia que hai entre o político e o que non o é. De tal maneira que podíamos facer outra das moitas definicións de política, eu sempre lle digo aos meus alumnos que se entreteñan en facer definicións de política, porque casi todas as que hai, como en todas as cousas hai moitas definicións, casi todas son certas. Por tanto, sería sincrético o concepto final de política, ir buscando en cada sitio aquilo que ten de bo. E eu digo moitas veces, a política é resolver a través de unha acción colectiva os problemas individuales. Se nós nun momento determinado temos unha casa, no monte, e facemos un pozo para ter auga, estamos resolvendo o problema da auga da nosa casa. Pero se salimos a falar cos veciños e imos a buscar un manantial e facemos un depósito e facemos unha distribución e poñemos determinados controles sanitarios, etc., estamos facendo política. Por tanto, a política é o resultado da conciencia do colectivo. E esa conciencia non chega por infusión divina, non nacemos con ela. E teñen, fundamentalmente, os que teñen a experiencia do colectivo. Galicia ven da experiencia exactamente do contrario, de unha dispersión invertebrada que non dá lugar en ningún caso á conciencia e á valoración do colectivo, e dá, en cambio, unha enorme conciencia e unha enorme necesidade sobre os problemas individuales e sobre os mecanismos que son necesarios para resolver eses problemas. E, por tanto, poderíamos decir, sin que ninguén se autoflaxele, que en Galicia temos un baixísimo nivel de conciencia política. E temos un baixísimo nivel de conciencia política pola razón moi sencilla de que non temos polis. É certo que cada vez as imos facendo máis e van medrando ciudades cada vez máis grandes. Pero ustedes viven en Vigo e saben perfectamente o tempo que se tarda en construir espírito, conciencia e valores de ciudad. De tal maneira que desta ciudad que se está achegando aos 300.000 habitantes e que todos presumimos tantas veces de que é a ciudad máis grande de Galicia, polo menos 100.000 habitantes viven en aldeas absolutamente invertebradas. E, ademais, con unha conciencia localista tan acusada como poidan ter os de Boimorto ou os de Cervantes. De tal maneira que unha parroquia do rural vigués fala da súa identidade, das súas festas, do seu cementerio, como se realmente ali se estuvera xogando
a vida inteira do mundo. É como perder o cementerio ou perder ou xuntar determinado tipo de celebracións for realmente un ataque á propia identidade. Pero non só eso. Se ustedes se fixan no núcleo, son núcleos que medraron aceleradamente en poucos anos. E, por tanto, son núcleos que están cheos de aldeanos urbanizados. E unha xeneración non urbaniza aos ciudadanos. Eu levo moitos anos vivindo en Santiago, e antes de vivir en Santiago, xa levaba anos vivindo en Pontevedra. E antes de vivir en Pontevedra, xa estudiara en Madrid outros moitos anos. Entonces, eu sigo sendo un aldeano de Forcarei desplazado ocasionalmente a Santiago de Compostela. Por qué? Bueno, pois porque as miñas referencias son o San Martiño, que é o patrón da miña parroquia, o cementerio onde están os meus amigos, os mortos os que teño que acompañar cando morren, todas as festas que eu celebro e todas as referencias da eu teño incluso a costumbre, non? Cando vou ca muller e imos cara a Sevilla, e di a miña muller, faltará moito, digo, como daqui a Soutelo. E como daqui a Soutelo son 10 km, porque aquí é sempre o mismo aquí que Forcarei, non? Tardamos unha xeneración. Os meus rapaces xa non son igual. Xa teñen, aínda que naceron en Pontevedra, viviron desde pequenos en Santiago, xa teñen os seus amigos, e xa teñen as súas referencias do ano, etc., vencelladas lixeiramente a Santiago, máis que a Forcarei. E, por tanto, empezamos a ter ciudadanos. Pero se miramos as cousas así, son pouquísimos os ciudadanos que hai en Galicia. Xente que teña conciencia, valores e referencias vitales da cidade. Decía o profesor José Ramón Barreiro que se un día, un domingo á noite, cando as cidades reciben esas riadas de coches que impresiona, decía, se tuviéramos poder para decir quietos todos, parados, e parar todos os coches de repente e decir abrir os maleteros que imos ver o que levades. Todo o mundo leva patacas, cebolas, leitugas. É a aldea, regresando á ciudad, donde vive desterrada hasta o venres seguinte, donde todo o mundo está esperando para coller o coche e volver á aldea outra vez a xogar a partida. E iso transmítese na perspectiva politolóxica urbana moitísimo. É dicir, as nosas ciudades son exactamente igual de invertebradas ou nunha parte importante de invertebradas e producen os mismos efectos sobre a política que as aldeas. Se ustedes quixeran facer un exemplo de discurso político aldeano, un alcalde que sea evidentemente un aldeano, non habrá ninguna duda de que é Paco Vázquez. Pero o segundo é Abel Caballero. E por qué? Porque pensan que o mundo empeza e termina no seu municipio. E non teñen ninguna conciencia de que a cidade é un elemento vertebrador de amplios territorios. E que se non é eso, non é máis que un montón de xente caóticamente apreixoados nun espacio pequeno. É absolutamente imposible entender como ningún dos dous foi capaz de facer un discurso para Galicia. Nin siquiera aliándose con Santiago oportunísticamente. De tal maneira que a súa idea é todo o que queda fora do meu municipio non solamente non é ningún beneficio, senón que me prejudica. E, ademais, eu non teño ninguna obriga, Paco Vázquez decía, ademais, especialmente ben, con los curuñeses. E nos curuñeses terminaba todo o seu objetivo político. E iso é a evidencia de que nós non temos polis. Un dos grandes problemas que ten o país cando nos analizamos agora os modelos de infraestructuras, como chegan os aves, como se fan as autovías, onde conectan. Unha das características de Galicia é que ten unhas autovías onde finalmente cando temos que cambiar de autovía, iso é como facer unha xincana. E todo por qué? Porque o único que non se pensa das autovías son os empalmes. Todo iso queda para xa veremos. Porque, entre outras cousas, a autovía está programada, os trenes, está os aeropuertos, está todo programado para resolver elementos locales que teñen unha perspectiva individualizada do servicio e teñen unha perspectiva individualizada do elemento que ten que cumplir a cidade. A cidade, os países que teñen unha cidade que os vertebra, a veces son países moi grandes, dúas ou tres, pero en todo caso caracterizadas e perfectamente claro o que cumple cada unha,
a Cataluña que ten unha Barcelona, ou a Andalucía que ten unha Sevilla. O caso de Andalucía é máis curioso porque Andalucía non está centrada, a teñen unha sorte extraordinaria. Porque a hora de programarse, aínda que as tensións locales siguen producindo, pero sempre hai un mecanismo referencial que permite poñer un pouco de orde. Eso é porque hai cousas que, feitas nun territorio, teñen que enxendrar efectos sobre todo o territorio. E iso sería a idea de unha base política para tomar decisións. Somos os galegos, por iso, máis tontos que os outros. Entendemos menos que os demais. Aquí está a tese. No, nada deso. No país simplemente conviven dúas racionalidades diferentes. Dúas racionalidades diferentes. Non é unha racionalidade contra outra irracionalidade. Son dúas racionalidades diferentes. O que vive na polis ou está xa en proxecto de polis e, por tanto, empeza a interpretar a súa vida, as súas necesidades educativas, sanitarias, etc., a través dun proxecto colectivo, razona con mentalidade política. É o que vive aillado e non ten perfectamente claras cales son as súas relacións co contexto, de onde lle deben demandar os servicios, en que forma os recursos públicos favorecen ao conxunto da comunidade e van poñendo orden na situación, actúa con racionalidade individual. E, por tanto, mentras manteñamos un mundo desordenado e disperso e caótico, é un mundo que, por ser localista, non é capaz de estender nin convencer sobre a racionalidade do urbano a ese mundo caótico, non podremos razonar todos da mesma maneira. E uns pedirán alumbrados e os outros pedirán farolas á porta da súa casa. Que produce isto? Primeiro, unha enorme presión da dispersión sobre o territorio, donde unha parte importante da población, incluídos os entornos da ciudad, non ven o territorio como un conxunto común, senón que ven a súa proyección sobre o territorio. E, por tanto, consideran directamente agresivo todo canto implica a visión do espacio común, a visión do fin colectivo, a visión da vertebración do territorio a través dos recursos que a vertebración implica. Construir onde se debe, proteger o que se debe, facer este determinado tipo de infraestructuras, establecer este determinado de servicios, facer estas determinadas conexións, etc. E, por tanto, mentras non resolvamos ese problema, non podremos ter unha racionalidade única e funcionaremos como unha esquizofrenia enorme sobre o territorio, que é como estamos funcionando. Unha enorme esquizofrenia. Vémolo unhas veces dunha maneira, outras veces doutra, e ademais uns ciudadanos veno dunha maneira e outros ciudadanos veno da outra. E como as políticas do territorio son comuns e son generales, é enormemente complicado establecer algo no que todos esteamos de acordo. Bueno, estou nos poñendo con, digamos, espero polo menos, con unha propedéutica tan clara e tan fundamentada que podríamos chegar neste momento a decir: isto é obvio, isto é unha obviedad. Pero claro, hai que facerse unha pregunta: é unha obviedad porque non a vemos? Ou porque vendo-a non nos acollemos a ela? Hombre, en primeiro lugar, está claro, unha resposta xa vai implícita no plantexamento do problema. Porque os que non teñen a percepción do colectivo nin son capaces de percibir o interés que se lle pudera derivar de que eso se, váyame permitir a expresión, se politizase ou polizase, se urbanizase, porque a palabra urbs en latín significa exactamente o mesmo que significa a palabra polis en griego. Por tanto, de eso estamos falando. Pero hai outro problema enormemente grave engadido a eso. E é que no territorio non solamente xoga o que chamamos a ordenación, que é fundamentalmente a xestión do solo
e dos seus diferentes usos. A xestión coordinada e racional do territorio e dos seus diferentes usos, incluindo, obviamente, as infraestructuras, viviendas, atraídas de agua, carreteras, luz, todo eso que saben vostedes que hai que poñer. Hai outra cousa que chamamos organización do territorio. E a organización do territorio é a forma en que o poder se asenta no territorio. O poder non está todo centralizado. Canta máis democracia existe nun país, máis se descentraliza o poder. Descentralízase en provincias, en comarcas, en áreas metropolitanas, en concellos, fundamentalmente, en comunidades autónomas, non? E unha parte fundamental da administración do territorio é o que chamaríamos a administración local, incluindo nela non só o que hoxe é prácticamente toda a administración local, que son os concellos, senón o que podería haber como complemento ou sustitución do modelo de administración local que ahora temos. A parroquia para os que sean románticos, ou a comarca, e todos os inventos que se poden ir poñendo, que se están poñendo, que son consorcios, que son mancomunidades, que son áreas metropolitanas, palabra enormemente impresionante, que naturalmente necesitaría unha metrópolis. Eu escribín unha vez un artículo que se titulaba As áreas metroaldeanas. Decía, nos ahora, hasta ahora, o único que podemos facer é áreas metroaldeanas, porque non temos máis que aldeas. Para facer unha área metropolitana, teríamos que facer primeiro unha gran ciudad, que é o que chamamos en términos generales unha metrópolis. Cando nos falamos das metrópolis, claro, dicimos a metrópolis de Nova York, a metrópolis de São Paulo, despois a metrópolis de Vigo, ou de Pontevedra. A área metropolitana de Pontevedra, lemos de vez en cuando no periódico. Eu sempre lle digo aos rapaces meus, vamos a ver, seamos serios. Cando nos falamos, nos temos un lenguaxe, somos aficionados a lenguaxe. Entón, facemos definicións e pensamos que a realidade vai detrás das definicións. Por exemplo, os da Coruña chamanlle o Palesco non, aquel outro palacio que teñen ali arriba en Santa Margarita, chamanlle el Palacio de la Ópera. Entón, bueno, xa está, xa temos eso, non? E o Palacio de la Ópera, naturalmente, non permitiría representar neste momento ninguna ópera, non? En términos estrictos, non? Despois temos as sete grandes ciudades, e as sete grandes ciudades son Pontevedra, Lugo, eu digo, Santiago, aquilo que decían os galegos de antes, que tiñan, ríanse de sí mismos, e decían, Lugo, Santiago e Vigo son tres aldeas moi grandes, exactamente iso é o que son, non? Eu digo, vamos a ver, Santiago, eu sempre teño unha gran impresión da calle Cía Bermúdez de Madrid, porque cando me fun a estudiar a Madrid era a primeira vez que iba. Entón, cheguei á estación coas maletas, collín un taxi para ir para o Colexio Mayor, e subeume por ali, pola Avenida dos Reis Católicos, o primeiro que vin foi a Plaza de Cristo Rei e a Rúa Cía Bermúdez. E eu digo, Santiago é a Rúa Cía Bermúdez. Eso é Santiago, exactamente. 80.000 habitantes no casco, ou 70, e 10 ou 12.000 no territorio. Por certo, cando eu fun para Santiago, fun no ano 82, o primeira cosa que eu oín dicir ao alcalde de Santiago de entonces era que Santiago xa estaba a punto de chegar aos 100.000 habitantes e que había que apurar e ordenar ben o registro e tal, que xa isto xa estaba. E agora o alcalde de Santiago sigue facendo o mesmo discurso. Xa estamos chegando aos 100.000 habitantes e hai que ordenar ben isto e tal, porque o ano que ven xa imos chegar aos 100.000 habitantes. 28 anos levo vivindo en Santiago e Santiago debeu de aumentar sobre 1.000 habitantes en todo este período. Por certo, a todo isto, a ciudad de Santiago medrou, barrios por todos os lados, ten máis grúas que a Berlín, impresionante. E eu sempre lle digo aos meus rapaces, o que me adivine onde está a xente ou para que se fai isto, é un premio, porque sigue sendo ese o fenómeno da cidade. Bueno, pois, a cuestión é que vivindo deso, moitas veces engañámonos e falamos destas cousas de el área metropolitana, as grandes ciudades, todo iso é filfa. Temos ciudades pequenas, non son grandes nin siquera en España, que é un país de ciudades pequenas. Claro, Vigo é a mitad de Málaga. Non hai que poñer os casos de Valencia, de Sevilla, de Barcelona. Vigo é a mitad de Málaga, menos da mitad de Sevilla. Iso é do que estamos falando. Debíamos de ser conscientes disto, primeiro, para disfrutalo, e segundo, para diagnosticalo e arreglalo correctamente.
Entonces, a onde iba? Para non me perder. Digo, conviven dúas racionalidades. A racionalidade do que se vai urbanizando e entra, por tanto, en mentalidade política e ten unha maneira de enfrentarse ao interés público, unha maneira de analizar o recurso, a súa inversión, a súa rendibilidade, as súas necesidades, é o que vive na lógica rural. E a eso está engadido a distribución do poder sobre o territorio, é dicir, o mapa municipal e os mapas presuntos de todas estas cousas que se están inventando, por non decir a única verdad que hai que decir neste caso. Ou se cambia o mapa municipal ou neste país non cambia absolutamente nada. E por qué? Pois por unha razón moi sencilla. O mapa municipal é do ano 1834, me parece recordar. Naquel tempo, a Fonsagrada e máis Mondoñedo eran ciudades e Vigo era unha aldea, como di o seu propio nombre, por outra parte. E desde entonces, prácticamente, a estrutura municipal sigue así, cando Vigo é a maior ciudad de Galicia, a Fonsagrada está a punto de desaparecer, e Mondoñedo é unha ciudad magnífica para dormir, porque non ten nada que desperte. E neso non cambiou nada, todo sigue sendo igual. E iso que significa? Que como os ciudadanos incardinamos a nosa participación e a nosa acción nos concellos, e os concellos traballan basicamente para dar resposta inmediata e puntual aos ciudadanos, o sistema de organización territorial actúa decididamente en contra, frontalmente en contra das necesidades do modelo de ordenación territorial. É dicir, o modelo de organización territorial é fundamentalmente aldeano. 315 concellos, dos cuales 300 son aldeas. Bueno, eu se exagero un pouco. Caldas de Reis, se lle digo isto, pois igual pensan que non son unha aldea. Pero en términos do que estamos falando, son aldeas. E, por tanto, reaccionan como aldeas. Aconsellan os seus ciudadanos como aldeas. E maximizan os seus beneficios, os seus amoblamentos, os seus recursos, as axudas que lles dan e os servicios que contemplan a través da concepción estrictamente municipal e fragmentaria do territorio. Non é só que iso produza un modelo de demandas e un modelo de gasto e un modelo de reiteracións e invertebracións continuadas a través dese proceso. É que ademais iso xenera o que en términos generales chamamos a cultura política. A cultura política é a forma en que entendemos a nosa forma de situarnos no contexto da comunidade. Como nos identificamos, quen son eu, e como nos relacionamos co sistema. Para que vale as cortes, para que vale a política, para que valen os alcaldes, para que vale... E a maior parte da población de Galicia non vale para todo eso, non vale para nada salvo o concello, que é o articulador de servicios, o mediador de demandas, o orientador do conxunto das referencias sobre o territorio e tamén o competente na parte máis importante e decisiva da ordenación do territorio ou da súa desordenación. E, portanto, os ciudadanos actúan con esa lógica que é, neste momento, o non haberse adecuado, traía, obviamente, cando se fixeron os concellos, tiña unha racionalidade básica. Sabíamos por que se fixou esa división e a que respondía. A necesidade de crear núcleos de población que tuveran os servicios básicos e que tuveran un referente de poder que máis ou menos atendese a ordenación desa comunidade e a prestación dos seus servicios, certificados, etc. Pero ao moverse a población de tal maneira e concentrarse de tal maneira, o que acaba sucedendo é que a inmensa maior parte dos municipios que hai non son unidades operativas de programación nin de xestión. E só se convirten en pobres pedidores constantemente que, como teñen un gran poder sobre os mecanismos de acción democrática cada 4 anos, xeneran un comportamento absolutamente clientelar do sistema político.
E, por tanto, o sistema político volcase todo o tempo na parte irracional do sistema, que é a que lle permite legitimarse para intentar gobernar racionalmente. De tal maneira que iso é o que estamos facendo constantemente. Gobernar sobre unha plataforma de irracionalidade absoluta non é suficiente en recursos, non é suficiente en competencias e non ten entidade suficiente para convertirse en unidade de programación básica, pero ten a capacidade de articular os poderes das alcaldías que son esenciales como axentes electorales para ganar as eleccións. E, por tanto, estamos actuando con unha racionalidade contraria ao modelo de urbanización para ver se despois conseguimos o modelo de urbanización. E iso é imposible. O sistema está actuando constantemente, incluso no discurso, está actuando contra aquilo onde queremos ir, aonde todo o mundo confesa que queremos ir. De tal maneira que se nos colléramos os discursos dos políticos, os analizásemos, fixésemos hermenéutica deles, situándoos no tempo, veríamos que a primeira parte da legislatura teñen unha certa racionalidade, pero a segunda non a ten. Por que? Incluso teñen unha contradición. Por que? Porque na segunda din, ahora, para poder facer o gran Vigo, teño que ganar as eleccións. E para ganar as eleccións teño que empezar a decir tonterías. Cuestión que eu non sei por que chegamos sempre a esa conclusión, pero estamos todos convencidos. Cando lle oímos decir a un político unha tontería, o primeiro que decimos é: eso é electoralismo. E cando decimos que iso é electoralismo, estamos dicindo: eu non, pero os meus veciños votan por decir tonterías. Porque se non o votaran por decir tonterías, eso non sería electoralismo, sería outra cousa, sería antielectoralismo. Pero o certo é que nesa racionalidade que temos introducida, ao final a xente quere lle oír ao alcalde o que lle oímos todos os días, que é: o mundo empeza aquí, termina aquí, e todo o demais é un contexto. Non sei quen era o que decía, Granxeiro, me parece que era un señor de Lugo, que era o que decía: España é Madrid e despois un extenso paisaxe. Pois algo así é, máis ou menos, para a inmensa maioría por certo, vai camiño de ser verdade, non? E entonces, pois, esa verdade non vai disminuindo, vai camiño de aumentar. E, por tanto, temos aí ese enfrontamento. E eu digo, cando se ten ese círculo vicioso no que o modelo retroalimenta a irracionalidade que queremos resolver, e o discurso é un discurso contradictorio que non é capaz de plantear nin siquiera os objetivos a medio plazo, temos que preguntar: hai que modificar unha de dúas cousas. Ou a cultura que despois nos permita cambiar o modelo, ou o modelo que nos cambia a cultura. E como se escolle? Polo máis fácil. Polo máis fácil. Cambiar a cultura política dos ciudadanos é enormemente difícil. Eu vivo nunha ciudad onde se edita un periódico e baixo todos os días que podo a mesma cafetería a tomar un café pola mañán e a ler o periódico. E sempre me encontro con un veciño que vive no meu mesmo edificio que está lendo o periódico da ciudad. E desde que eu vivo ali, que é desde 1985 vivo ali, cando eu chego e digo: bos días, sempre me di: bos días, non sei por que leo este periódico, porque realmente cada vez vai peor e non di nada. E digo: é porque non cambias de periódico entón? E digo: bueno, non se pode estar 25 anos dicindo que o periódico non vale a pena leelo e leendo o mesmo periódico. Pero eso facémolo todos. E por que? Porque o periódico é unha costumbre. Que imos a buscar o periódico? Eu que sei. O que imos a ver aquilo que víamos de pequenos? Eu vi o Faro, e agora vexo o Faro tamén. Quedar satisfeito ao final? Esa pregunta nunca me fixe. Vale o euro que paga? Que sei. E por iso pode pasar unha cousa, que un periódico se vai derrumbando, hasta que un día me unha noticia: mañán pecha. E como foi posible que eu non me enterara? Porque non somos críticos frente a ese sistema. Non estamos capacitados para... As costumbres dos ciudadanos cambian lentísimamente e sempre a impulsos de mecanismos contundentes. O sea, téñenos que demostrar que estamos absolutamente equivocados e que, ademais, esa equivocación nos fai daño personal para que poidamos cambiar.
A cultura política, por tanto, non se cambia mediante elementos de prédica. A cultura política non ten relación coa cultura individual. Un ciudadano moi culto, que faga grandes discursos e que fale seis idiomas, pode ser políticamente un inculto total. E pode ser políticamente un inculto total porque as súas referencias non lle marcan un camiño distinto, non lle marcan unha necesidade distinta das que ten. Tamén sempre lle poño moitas veces o exemplo aos chavales, que digo yo, vamos a ver, supoñamos un rector da Universidade de Santiago que sea unha autoridade mundial en unha materia calquera. Chámano con frecuencia a dar conferencias polo mundo adiante, en cada sitio fala no seu idioma, en algúns sitios incluso non sabemos que idioma falan, pero el fala tamén. Bueno, volva a Santiago, é o rector da universidade, a dar súas clases, pero un rector que tuvera estas circunstancias seguiría ganando o soldo dun rector. E se tuvera tres ou catro fillos, non lle daría para ter un piso no centro de Santiago. Entón, fala ca muller e dille, oye, por que non facemos o que fai todo mundo, que é irnos aí cara aberta a Miráns a comprar unha parceliña e facer un chalé? Compran a parceliña e fan o chalé. Este home tan culto, e tan universal, tan viaxado, dalí a pouco que vive na parcela de Berta Miráns, empeza a encontrar problemas. O autobús paralle lonxe, o autobús dos nenos paralle lonxe, o de ir a ciudad no autobús xa nada. Menos mal que ten coche oficial, a ven buscar. Pero o autobús dos nenos paralle lonxe e a nai ten que ir con eles a estar ali esperando a que chegue o autobús, que chegue cando lle cadre. O butanero non sube porque hai unha carreleira e non ten posibilidad de subir e deixalle, ali onde un posto da luz, deixalle o butano, e ten que subirlo nun carretillo. E non ten luz pola carretera, hai un punto aquí e outro punto alá, Galicia ahora está toda iluminada, pero quedan os 200 metros de carreleira que non ten luz. E non ten agua, fixo un pozo, e non ten alcantarillado, fixo unha fosa, e vais así arranxando. A muller empeza a queixar. Home, en Santiago estábamos máis apretados, pero tiñamos gas, tiñamos tal, tiñamos fibra, podíamos verlo o podíamos ler o periódico por internet. Isto é unha cousa que é impresionante. Entón, o home explícalle todos os días o mismo. Mira, no plan xeneral, que ainda non está aprobado, pero por aquí pasa unha avenida tal que así, van facer unha alcantarilla, van facer aquí unha depuradora, van poñer aquí un tranvía que vai chegar á plaza do Obradoiro, pero todo eso, pa cando? Home, non sei, 12, 15, 20 anos. Unha desesperación. Pero un día chega o teniente alcalde a cenar á súa casa por un motivo de que lle viña a pedir algo ao rector. Aquí todo, cando imos cenar a unha casa, sempre é porque imos pedir algo ou nos van pedir algo. Bueno, ali fan a súa conversación, tal, e cando sale, pois claro, a muller do concelleiro, que se puso aquel día, claro, iba a cenar a casa do rector, pois se ven e tal, o primeiro que fai é meter o zapato na lama. Non vía. Entón, di o concelleiro, pero vostede como ten isto así? Bueno, eu, claro, bueno, eu fiz isto solar, pero, home, haber avisado. Mañán mando lle unhas maquininhas e asfalto e a carreleira. Ah, moitas gracias, tal. O día seguinte, ainda están na cama, xa, rum, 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 asómanse, e hai unhas máquinas asfaltando a carreleira. Impresionante, impresionante. Ven por ali, que tal lle quedou? Moi ben, todo o día, muller. Bueno, agora se me puxeron a paradinha aí ao final do autobús, impresionante. Non se preocupe, lle poño un casetiño tal, e poño un casetiño, e poño unha farola. Unha cousa, cada vez, é que pasa? Que se aficionan. E aqueles dous señores tan universales, cada vez que teñen un problema, que fan? Chaman ao concelleiro e dinlle, por que non ven cenar? E así falábamos un pouco de tal cousa. Entón vanlle contando que ahora pasa isto, ahora pasa aquilo, e outro vai solucionando, pim, pam, pim, pam, e que temos xa a política destruída e o clientelismo montado. E por que é malo o rector? Porque non ten cultura? E por que é malo o concelleiro non ten cultura? Non, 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 non. É porque a racionalidade da xestión urbana é unha e a racionalidade da xestión rural é outra. E o que dá resultado no mundo urbano non o dá no rural e o que dá resultado no mundo rural non o dá no urbano.
E o que estamos empeñados os galegos ahora mismo é dicirlle aos do rural que teñen que vivir como a nós, é dar como resultado o proceso político de inversións de xestión do solo que nos, desde a nosa racionalidade, entendemos, pero que a eles lles parece unha auténtica tontería e que ademais os metería en un montón de problemas e non lle resolvería os problemas que ten. E, por tanto, temos que proceder a un... o objetivo é proceder a unha crecente urbanización mental do país. E esa urbanización mental do país é a única que, posta en práctica, pode empezar a cambiar os comportamentos políticos dos ciudadanos, político-electorales, e, por tanto, avalar políticas racionales sobre a utilización de recursos tan importantes e tan de importancia colectiva como é o elemento urbano, o elemento colectivo. E para que eso suceda, temos que suprimir os sistemas institucionales que, desfasados no tempo da súa creación, profundamente modificados polas estruturas do poblamento, polos movimentos de población en términos generales, e tamén profundamente modificados polas formas que temos hoxe de comunicarnos, trasladarnos, de exixir de servicios, de plantexarnos os modelos das nosas residencias, das nosas viviendas e dos servicios aos que temos que acceder, porque unha parte importante dos rurales de antes non accedían a nada, e iso era o rural. Pero agora queremos que aquilo siga sendo exactamente igual que era, pero con universidade. É dicir, a mí gustame la LIN tal como era, pero con universidade. E a poder ser de calidade, campus de calidade. E dicir, bueno, non podremos seguir por esta vía, non? E, por tanto, eu creo que temos que proceder a parte máis fácil, e a parte máis fácil é a transformación do modelo de organización do municipal, que é o cambio da estrutura organizativa do poder. É adecuar os encuadramentos territoriales e institucionales dos ciudadanos a bases que sean suficientes para ser gobernadas, para que sean espacios de planificación, para que teñan suficientes recursos básicos para seren ordenadas e para que o feito da encuadramento da participación ciudadana non nos leve xustamente a exercer o clientelismo a través das vías institucionales básicas. Isto, evidentemente, cambiaría absolutamente a situación. Cando todos estamos ahora mismo aquí dicindo a onde chega, a onde non chega a área metropolitana e tal, mi querido amigo, los concellos de al lado, echémosle la cuenta e este sí, este no, este sí, este no, este sí, este no. E hagamos un concello que sea gobernable. E que quere dicir gobernable? Hombre, que os autobuses... Onte había unha declaración maravillosa dun concelleiro de Santiago. O concelleiro do Partido Popular decía: non é posible que un aeroporto como o de Santiago no Ano Santo teña 4 servicios ao día e non sirvan para os avións. No, hai avións que non teñen ningún servicio e outros que teñen uns. É imposible funcionar con este modelo. Contestación do concelleiro de transportes. Este concelleiro non sabe o que di, porque non se dá conta de que o transporte do aeropuerto de Santiago está a 10 km, o transporte do aeropuerto de Santiago é interurbano, non depende del ayuntamiento, depende del ministerio. E, por tanto, como hai unha empresa que tiene unha concesión por 100 años, pues hace lo que le da la gana. Vaya resposta impresionante. Pues suprimamos la empresa, la concesión, el ayuntamiento y resolvamos el problema. Cando chegou María José Caride a Consellería de Obras Públicas, o primeiro que dixo é: el transporte urbano de Santiago, Berta Mirán, Santiago, vindo por esa carretera tal, queda resuelto en 2 meses. Exactamente igual que estaba. Eu xa yo ir a iso a 3 ou 4 conselleros anteriores. Non hai manía, non hai maneira de facer un transporte urbano nos entornos de Santiago. Non hai maneira. É posible aguantar este modelo? Pois eu creo que non. En vez de áreas metropolitanas onde non hai metrópolis, o primeiro que hai que facer é construir as metrópolis. E as metrópolis construyense modificando en términos de ciudad real o que neste momento son ciudades de ficción basadas no mapa do século XIX. Do principio do século XIX, estamos no XXI.
E, por tanto, isto hai que decirlo. Os políticos que din, hombre, isto é o huevo de Colón. E a continuación din, pero disto non se pode hablar. Isto non se pode decir, porque o que o diga, o primeiro que lle pase é que perda as eleccións. Eu entonces xa digo, hombre, fai falta, eu xa sei, cando me diga alguén que se lle faga un discurso de investidura, xa sei o que lle teño que poñer. Ciudadanos, sepan unha cousa, non me vou a volver a presentar ás eleccións, por tanto, o que este esperando a castigarme co seu voto, que se lo guarde, non le vou a dar tal oportunidade. Lo único que voy a dedicar estos 4 años a poner el país de patas arriba y que luego venga el siguiente a ponerlo de patas abajo. Pero eso es lo que voy a hacer, porque era absolutamente necesario. Aparte de eso, non hay que ir por vías tan drásticas. Hay estrategias de decisión. Se temos claro cal é o objetivo, crear concellos viables e unidades de programación razonables que sean articulables desde os poderes regionales, se queremos que os cidadanos empecen a entender que a ciudad vive do territorio ou o territorio vive da cidade e ten que haber unha interacción, un liderazgo e unha administración conxunta dos recursos e intereses, se iso é fácil de entender e finalmente a xente di, pero o que fale deso á hora de suprimir os municipios perdas eleccións, para iso están as estrategias de decisión. No fondo, hai unha cousa que en Galicia é impresionante, que é o que lle queremos á Guardia Civil. Todo mundo, cando se fala de suprimir un cuartel da Guardia Civil, todo mundo dice, pode ser, non imos quedar no cuartel da Guardia Civil. O cuartel da Guardia Civil de Forcarei é un campo de ensayo, porque desde que eu era pequeno, van suprimir o cuartel da Guardia Civil. Eu sempre oía iso cada 2 ou 3 anos, van suprimir o cuartel da Guardia Civil. Inmediatamente se movilizaban as forzas vivas. Eu pouco a pouco fun observando, por que quererá tanto a xente a Guardia Civil? Non lle importa para nada que o Guardia Civil vista de verde ou non, teña tricornio ou non teña. Eso é exactamente igual. Sempre digo o mismo, mira, 7 Guardias Civiles no cuartel son 7 familias que lle compran os zapatiños aos nenos, toman uns chiquitos na taberna, e iso dálle unha vida ao pobo. E, por tanto, o Guardia Civil que é? Es masa humana importada a un país en destrucción. E iso é unha forma de programar os cuarteles da Guardia Civil. Non o sei, pero así se programaron as facultades do Servicio Universitario de Galicia. Que querían os ciudadanos de Pontevedra, os ciudadanos de Lugo, cando se crearon as 3 universidades, os de Ferrol? Movida, querían movida. Los chavales por la noche le dan moita cosa á ciudad, os profesores sempre collen algún taxi, compran de vez en cuando un jersey, e isto, o pobo, valelle moito. Dice, é a formación. Bueno, iso é unha cuestión do retorno. E, por tanto, unha parte importante desta dispersión suicida que fixemos en ciudades como Pontevedra e Vigo, que están a 20 kilómetros, o cual quere decir que unha universidade posta no medio houbera quedado máis cerca das 2 ciudades do que está da hora, pois fíxose basicamente sobre iso. Aquela declaración de un político que xa non está, dixo, en Pontevedra habrá unha escuela de ingenieros de montes ou unha filología, pero algo habrá. Maravilloso, porque a resposta non era estúpida, como dixo a xente, non? Respondía exactamente o que lle estaba pedindo a ciudadanía, movida. Venga, que haxa aquí chavales e que non todo o mundo se teña que marchar. O problema é que despois iso condiciona enormemente as vocacións dos ciudadanos. E para que vas estudiar medicina, meu fillo, ou literatura, se tes aquí ao lado unha facultade de agrónomos? E o rapaz di, é que se estudia na facultade de agrónomos? Di a muller, anai, eu non o sei, pero o que sei é que está aquí ao lado. E finalmente acabamos metendo os fillos nas facultades que temos e rompemos un dos mecanismos máis importantes do sistema universitario. Bueno, pois, a cuestión de esa irracionalización do local rompese por esta vía. E eu creo que rompese a través de mecanismos estratégicos. Cal é a primeira estrategia? A primeira estrategia é residenciar os costos da xestión cada vez máis nos concellos. De tal maneira que os ciudadanos se empecen a enterar de que pagando o mismo os servicios nos concellos grandes funcionan e nos pequenos non funcionan.
ou que unificando servicios en 2, 3, 4, 5 axuntamentos se pode ter un servicio moitísimo mellor e ter un servicio moitísimo máis barato. Pero o ciudadano non entenderá esta lógica mentras os servicios sean chegada de recursos ao país e non detrimento de recursos do colectivo. E, por tanto, para que haxa racionalidade na interpretación dos servicios, ten que haber unha responsabilidade fiscal cada vez máis directa. Transfirámoslle recursos aos xestores e que eses xestores lle expliquen aos ciudadanos en que os gastan. E a partir dese momento, cando deixen de ser responsables as administracións alleas, porque claro, ahora que fai un alcalde dunha aldea de Ourense cando está todo cheo de lixo? É que os de Santiago non me mandan suficientes contedores. E usted non ten que comprar? No. E o servicio de... o coche de tal tampouco non ten que ter? No. Se me manda un coche teño, se non o mando, non. Se non me mandan, non o teño. E se pagan a luz, alumbro. E se non me pagan a luz, non alumbro. E logo os cartos do ayuntamiento van para o secretario e o resto temos que pedir a caixa de aforros, porque mentre xa unha caixa de aforros, porque o soldo do concello é o soldo do secretario. Isto é así, e isto está se tolerando que se hace. E entón, a outra parte, unha vez que se faga, primeiro, unha concienciación aos ciudadanos de que os servicios salen do ciudadano e as boa xestión ou a mala xestión establece diferencias, e de que non se pode parasitar ni nas administracións superiores ni no concello urbano do lado, unha vez que se fai todo eso, hai que empezar a facer incentivos. Usted non ten por que se fusionar, pero usted sí ten por que, usted vai ter beneficios importantes tamén da Xunta, tamén do Estado, se vai creando unidades operativas de xestión. E ademais unha cousa elemental, non programar os servicios por concellos, programalos por ciudadanos. Un centro de salud cada 8.000 habitantes, unha escola cada 2, un non sei que tal. No, isto outro de decir, se hacen un centro de salud en Padrón e non hacen outro en Puente Cesures, nos morimos todos. No, hombre, no, crucen a ponte, xa está. Que son ustedes a mesma vila, son ustedes a mesma ciudad. Pequeniña de todo, ademais. Como temos que duplicar todo aquí? Sencillamente porque hai unha división administrativa de aquí para ali, dun concello para outro. E, por tanto, eso hai no que ir levando por mecanismos incentivados. E, finalmente, o mecanismo dos obispos. Queridos hermanos en el Señor, ruego, e en la medida en que fuese preciso, mando que estas cousas se fagan así. Hai capacidade, competencia, recursos legales para facer eso? Unha lectura do Estatuto de Autonomía de Galicia di que eso é o que hai que facer. O Estatuto de Autonomía de Galicia di que a comunidade autónoma ten competencia na súa organización territorial, di que pode implantar novas formas de organización territorial que teñen que ser políticas, non o invento que se fixo a Xunta que feneceu en menos de 5 anos, e di unha cousa preciosa que non está ben lida, e di: a creación de comarcas ou a creación de entidades superiores ao municipio non suporá necesariamente a supresión dos municipios. Se non o supón necesariamente, é que o pode supoñer. E, por tanto, estamos ante unha afirmación que ten que ser xestionada neste momento, dificilmente, pola forma en que está orientada a norma entendida a lei orgánica de administración local, do réxime de administración local, pero a min extrañame unha cousa. Nin siquera Cataluña, en parte, pero nin siquera Cataluña plantexou o que eu agora vou a decir. Como é posible que se estén reformando os estatutos de autonomía sin que ninguén pida a lei de réxime local para a comunidade autónoma? Que se transfira, en vez de o Ebro, o réxime local. Agora xa todo o mundo di: el Ebro é mío, el Tajo é mío. Non, hombre, o que son seus son os concellos. E poña usted a norma. Onde está a racionalidade, a necesidade de que os concellos de España sean concebidos en todas partes igual, regulados en todas partes igual? Non pasa nada se os concellos de Galicia se regulan de unha maneira, os de Asturias de outro e os de Badajoz de outro. Non pasa absolutamente nada. Non hai ninguna razón para que a política municipal
sea igual en todas las comunidades autónomas, salvo que se quiera gobernar desde Madrid, claro, porque entonces sí. Pero si no se quiere gobernar desde Madrid, es si se acepta de una vez que, digamos, lo patrón del sistema municipal son las comunidades autónomas, entonces lo normal es que las comunidades autónomas tengan competencia plena en régimen local. Y ahí aparecería la posibilidad de gestionar esto. Desde el punto de vista, yo termino aquí, porque los que se tengan que marchar a Celta tienen que ir ahora mismo, desde el punto de vista galego, a línea necesaria es esa: concienciación do problema, experiencia do problema a través dos mecanismos fiscales, explicación do que é a xestión e do que é o interés público, recomposición do mapa local, e a partir de aí empezará a cambiar a mentalidade política dos ciudadanos. Empezará a ceder o sistema clientelar, empezará a soerguerse o sistema cidadán e urbano, o cidadán o habitante da urbe. E, por tanto, se non facemos eso, eu estou convencido de que calquera outro intento é, en términos generales, inútil. E que podemos facer todos os esforzos que queiramos, mentras que a racionalidade general, ou se queredes, o paradigma absoluto que todos temos na cabeza está dicindo unha cousa, os intereses dos ciudadanos, a experiencia diaria dos ciudadanos e a maximización de beneficios dos ciudadanos está dicindo exactamente a contraria. E, por tanto, é absolutamente imposible de resolver. Eu, digamos que reto vos a data. Vos facede calquera discurso mínimamente racionalizado sobre o urbanismo. E ide polas parroquias e ide o contando de dúas maneiras. Nunha parroquia contade o vosso proxecto e decide que é o que teñen en Santa Marta de Ortigueira. E preguntade a xente que lle parece. E parecerálle precioso. E terá unha adhesión absoluta. No pobo siguiente contade o mesmo proxecto, pero decide que para ali, para o pobo, e todo o mundo botará pedras do sitio. Por que? Porque nun lado aplicamos a racionalidade general, que a nós nin nos vai nin nos ven. Oiga, se usted ten que poñer orden en Santa Marta Ortigueira, ya, non sé por que está esperando. Ayer ya es tarde, diría un ciudadano así castizo. Pero si es deste municipio, no, porque aí que está lo mío, está lo mío. E ese mío, como eu non teño ninguna conciencia de que millore en absoluto coa xestión conxunta do espacio, pois o que quero é que me deixen lo mío. Por tanto, creo que estamos nun impeitizo tremendo. E creo que o que estamos todo isto dándolle voltas a un asunto que non quere entrar no fondo, que é perder o tempo. Teñen que decir isto os políticos, decía, e agora sí que termino, decía José Luis Méndez, o anterior consellero da Presidencia, despois de dar unha conferencia magnífica, parecida a esta, sobre a ordenación do territorio, foi o que terminou dicindo: pero disto en Galicia non se pode nin falar, non? Bueno, pois seguramente non ten que falar nin siquiera os políticos. Quen ten que mobilizar isto? Primeiro, hai unha intelectualidade, hai estudiosos nas universidades, politólogos, administrativistas, municipalistas, geógrafos, economistas, e a ver, mellor había que empezar a facer por fin unha teoría do que sería o municipalismo en Galicia e por que está aivado neste momento de unha maneira tan escandalosa. Segundo, os ciudadanos, que teñen que empezarse a preguntar por que non temos os autobuses desta maneira, por que os servicios aquí son así desta maneira e ali son da outra e tal. E finalmente teríalle que chegar en boa estrategia o ciudadano ao despacho a proposta feita. Oiga, e por que non empezamos por plantearnos isto? Porque claro, se plantea o parece ser que no ciudadano de no metro de Tokio que hai uns empuxadores para que cando hai moita xente lle empuxan a xente para que quepa nos vagós. Bueno, eu teño un amigo que é enxeñeiro, además é moi listo, non sempre van unidas as dúas cosas, pero ele tenas unidas, e di: aforrábanse a mitad dos empleados se o empuxador, en vez de estar no andén, fora no metro e tirara para dentro. E é correcto.
E é correcto, empuxando sobre unha porta trancas e tirando do outro lado, alíviase. Pois eu creo que nós estamos neste momento intentando que sea a política que é a que empuxa sobre o sistema, e eu creo que son os ciudadanos que teñen que poñer do outro lado a porta e tirar aliviando as tensións que produce o actual modelo. E eu creo que neste sentido veríamos a alianza entre espacio, ordenación do territorio, organización do territorio, política e ciudadanía, e con esa alianza eu creo que podemos resolver o asunto. E senón, se non hai ese cambio de mentalidade política, pois estou seguro de que non o podemos resolver. Moitas gracias.